Somos os nenos do segundo curso do Colexio A Carballeira de Lourizán e imos ler un conto feito por nós. Neste conto abundan palabras coa letra T. Os piratas e un neno en pixama. Había unha vez un neno chamado Paco, que tiña un pai, Pepe, que era o capitán dun barco pirata de nome Mascarón de Prata, co que surcaba os mares máis lonxados e perigosos. Un día de primavera foi navegar coa súa tripulación. Quería pescar un gran peixe para comer, pero o único que pescaron foi un pequeno polvo que repartieron con un pouquinho de pan e patacas. Despois de xantar, partiron hacia un pobo que tiña un porto e unha praia moi bonita. O peirao estaba cheo de persoas e animais, como porcos, parulos, algunha pomba e outros pasados. Na auga había moitos peixes. Alí coñeceu a un neno que paseaba polo porto en pixama con pantuflas e nas costas levaba unha pluma. Sempre estaba comendo plátanos ou peras. Deulle unha pera ao meu pai e invitouno a subir ao barco. O neno gustáronlle moito as cabas de palla e decidiu quedar con eles. Como non podía andar sempre en pixama, decidiu vestirse de payaso con traxe feito de papel e plástico. Convertiuse nun membro máis da tripulación e adicaba o seu tempo a facer voar o seu papaventos mentras contemplaba a paisaxe e a xogar unha partida de parchís ou poca. Ola, somos os nenos e nenas de primeiro, do Ceipa Carballeira. Imos contar un conto inventado por nós, coa letra M. Titúlase Marcos e Marisa. Había unha vez unha cidade chamada Marín. Vivían dous irmáns, Marcos e Marisa. Un día, os dous irmáns pelexaron, porque un deles, Marisa, era unha mandona e sempre estaba ordenándolle aos irmáns cousas como que recollera mochila, que puxera mesa, que fora a comprar melocotóns, mazás. Pero chegou o día no que a súa mamá enfadouse moito con Marisa e castigones sen ir a manualidades que lle gustaba moito. Marisa púsose moi triste porque ese día ían facer música cunhas maracas e pediulle a súa nai unha oportunidade prometéndolle que non ia mandar máis ao seu irmán. Ela deulle e foi a manualidades. Mari Carmen, que era a súa profesora de música, preguntoulle por que estás tan triste. Ela dixo que era porque a súa nai estaba moi enfadada con ela por ser mandona. Entón, coa súa da profesora e das súas compañeras, María e Melissa fixeron un regalo para a mamá de Marisa. Na mesa de escola fixeron un marco pintado de fotos con moro pintado por Marisa. Cando Marisa chegou a casa, deulle o regalo a súa nai. E a ela gustoulle moi, foi xunto ao seu irmán e pediulle perdón e díxolle que nunca máis ia mandar nele. Marcos, como mostra de agradecemento, regaloulle unha moto teledirixida. Foron os dous a xocar por Marín.